O revés sufrido tras o rexeitamento da Xunta o terreo ofrecido polo Concello nas Saíñas, onde estaba construída a antiga discoteca desta curva, por resultar inviable o proxecto da residencia nese lugar, debido ao cambio de normativa estatal, o ser unha zona de risco potencial de inundación, fixo que o Executivo ribeirense tivera que buscar outras alternativas. Despois de meses nas que os técnicos municipais estiveron valorando outras posibles opcións, o Concello xa lle trasladou á Consellería a proposta, que estaría situada nunha parcela de titularidade municipal para poder acoller ali a futura residencia. Estamos prácticamente xa pechando o que é a posibilidade de que esa parcela, a parcela que desexamos que sexa a elixida, pois é unha parcela de titularidade municipal, que polo tanto non lle vai a costar pois nada ao Concello a hora de facer a cesión de uso a Consellería de Política Social e, polo tanto, pois nos vindeiros días visitaremos a contorna xunto coa Conselleira para poder ver pois in situ a situación, a idoneidade e rematar pois de facer esos estudios técnicos que se están levando a cabo para pois reafirmar ou confirmar que esa parcela reúne todos os requisitos técnicos que se precisan. Dase así un paso imprescindible para a construción desta infraestructura, dando resposta a unha demanda histórica de prazas públicas para persoas maiores, non só para a Ribeira, senón para toda a comarca. Por suposto, un servicio imprescindible para a Ribeira, un servicio imprescindible para Galicia. Sempre se dixo que iba a ser pois esa nova residencia, esa primeira residencia do novo modelo asistencial da Xunta de Galicia, unha residencia pois con todas as facilidades, con todos os servicios para as persoas maiores, con esas habitacións individuais e, como digo, pois destinada ademais a 100 ou máis de 100 usuarios galegos. Polo tanto, creo que vai a contar de ser isto unha realidade, non? Este terreo pois cun espacio de esparcimento amplio, unha zona de lecer, por suposto, en Ribeira non pode ser de outro xeito con vistas ao mar.